Estamos no parque natural do complexo dunar de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Visán. O Concello de Ribeira ten a suerte, ten o privilexio de ter un parque natural como este e de ter xusto enfrente, que pertence tamén ao Concello de Ribeira, concretamente á parroquia de Aguiño, a Illa de Sálvora, que pertence ao Parque Nacional das Illas, Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, xunto con Cíes, Ons e Cortegada. No parque natural, no que estamos, bueno, no que vemos ahora, este conxunto foi declarado parque natural no ano 92 e ten o complexo, ten dúas lagoas de gran importancia, que a lagoa de Visán é unha lagoa de agua doce e a lagoa de Carregal. A lagoa de Carregal depende moito do intermareal, porque é unha lagoa de agua doce, pero cando suba a marea, a través do río que une o río coa lagoa, entra auga salgada. Por este parque discurren unha serie de rutas que se van facendo a través de pasarelas, está señalizadas, e bueno, hai xente pois que decide pois pedir información á Casa da Costa, hai xente que as discurre pois con planos que hai no parque. Temos tamén dentro do parque como destacable a Gran Duna. É a Gran Duna, unha Gran Duna móvil, é a maior do noroeste peninsular, ten aproximadamente 1 km de longitude, ten en altura entre 12 e 15 metros e de ancho entre 200 e 300 metros. É unha duna de gran importancia, está protexida como todo o ecosistema. O Concello de Ribeira é un concello que está rodeado de costa, temos aproximadamente 25 km de costa e temos o privilexio de ter praias urbanas, como é a praia na que estamos neste momento, na praia de Coroso, unha praia onde temos que pertence a Ría de Arousa, é unha praia de bandeira azul, é unha praia familiar, unha praia urbana, que contrasta con outras praias do Concello de Maraberto, como pode ser pois a praia do Vilar ou da Ladeira. É un xacemento composto por 7 ortostatos, pedras moi grandes, cunha pedra encima na cuberta e 3 no corredor de acceso. Estamos falando dun monumento funerario de enterramento colectivo, está declarado Monumento BIC, Ben de Interese Cultural. É un xacemento arqueolóxico moi ben conservado, co cal, de feito, pois bueno, se recoñece como moitos, como a Pedra do Mouro, moitos xacementos arqueolóxicos, moitos dólmenes se coñece como Pedra do Mouro, bueno, tamén coñecidos como Mesa de Pedra. Este monumento está aberto ao público a calquer hora do día, e o que si logo ten visitas guiadas. Ten unha persoa que se encarga de realizar visita, non hai que facer reserva previa, chegas ao lugar, se estás interesado, pois se fa unha visita guiada. Temos outro tipo de alternativas, como poden ser miradoiros, museos, salas, centros de interpretación, moita gran variedade de actividades, polo que é recomendable, tanto en días bos como en días non tan bos, para acercarse e visitar.